El Banco de España obviamente ten as responsabilidades que ten como regulador que era, en fin, en este tema, ¿no? Pero eu creo que hai unha primeira responsabilidade, que é o do señor presidente da Xunta. Competencia, por certo, no seu momento exclusiva, en materia de Caixa, según o estatuto, e por deixalo xa meridianamente claro, o señor presidente da Xunta é o que asina a Constitución do Banco nas condicións concretas que hoxe parece querer desmascarse delas, non? Polo tanto, nos, como sabe, temos solicitado unha comisión de investigación que debería depurar as responsabilidades, por suposto, dos xestores. Todos teremos dereito a saber como 70.000 millóns de euros en depósitos se transforman en 181 de capital, pero, sobre todo, e eu teño que volver a decilo, as responsabilidades políticas. Claro, porque volvemos ao mesmo. Claro, hai unhos xestores que cobran unhas indemnizacións e é, desde logo, lamentable que así suceda, é, desde logo, indefendible, pero, sobre todo, hai quen lle permite que eso sea así. E, claro, aquí non basta con as responsabilidades, lóxicamente, ou con esta actuación que os xestores, efectivamente, eu creo que fan pois dunha maneira de, en fin, absolutamente indefendible. Pero quen lle permitiu que eso sea así? E na situación que nos ocupa, se me permite, estamos na seguinte situación. Uns que se van cobrando indemnizacións millonarias. Outros que se quedan cobrando tamén cantidades en este momento descoñecidas. Fichaxes multimillonarios a cambio, tamén segredos, verdad, para liquidar o que queda da Caixa Galega. E esa é a cuestión. Pero claro, isto non se pode saldar, volvo a decir. E xa sei que a veces é inútil decilo, ¿no? Pensando que aquí só hai unha responsabilidade dos xestores, naturalmente. Pero eu volvo a decir, no último período deste proceso onde se chega a este resultado desastroso, é o señor Núñez Feijóo o que aparece na trastenda de todos estes movimentos, que por certo ahora resulta que non coñecía, o cual é, bueno, elevar a política a un grau de cinismo que xa é tremendo.